O conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, José López Campos, anunciou hoxe que se reunirá o vindeiro mércores 25 de febreiro coas principais institucións culturais galegas co fin de contar con todas elas para avanzar xuntos no deseño de actividades do ano teriano. Así o adiantou durante a súa visita á Fundación Otero Pedrallo. Toda esa actividade, unha parte importante, a centraremos na figura, no que significa a figura de don Ramón Otero Pedrallo para Galicia, para os galegos de hoxe, pero que, dende logo, a vista posta tamén nos galegos de mañán. Por iso creo que é moi importante aproveitar toda a programación durante este ano 2026. Vamos a facer unha programación moi intensa, vamos a poñer en valor non só a obra, sino a figura, o que representou tamén don Ramón Otero Pedrallo na construción da identidade propia de Galicia, que creo que este é un aspecto importantísimo que temos que transmitir. Con este obxectivo, López Campos avanzou que a Xunta quere deseñar unha programación o máis completa e transversal posible, onde se recollen as propostas, actividades e iniciativas de todas as institucións culturais galegas. O maior polígrafo que houve en Galicia, non hai ninguén que escribira tanto como escribiu Otero Pedrallo. Pois ben, a Fundación Otero Pedrallo está moi recoñecida, a Consellería de Cultura, hoxe podrá comprobar o señor conselleiro, porque gracias a ela podemos conservar este entorno do que é a Casa Museo Otero Pedrallo, a Casa Grande de Cima de Vila, porque é un territorio moi difícil de poder conservar con certa dignidade, igual que a casa que se conserva tal cual. Esta é unha casa museo, e gracias á axuda que recibimos